Amigos e amigas, benvidos á sétima edición do especial fin de ano do Como que non na Radio Galega, amigos. Que bonito todo. Son as 8:10 da tarde, temos por diante 1 hora 50 xa menos para dar a despedida oficial ao 2023 na Radio Galega. Temos moitas cousas que contar, pero antes de nada, Pini, poume saltar o guión e vou presentar, porque temos na caixa... Como se fose a primeira vez. Por favor, non empecemos, que é fin de ano, hai moita xente agora mesmo cocendo os bois. É a hora típica na que a xente pon a radio porque están facendo os últimos preparativos antes da cea de cedo, porque logo veñen as uvas. Hoxe falaremos de uvas tamén, como ven sendo habitual, no como que non nestas programas especiais. Como de contar de 10 para atrás. Correcto, como sempre. Pero, antes de nada, imos recibir cun fortísimo aplauso as nosas convidadas de hoxe, que non poden ser outras que un ano máis, por terceiro ano consecutivo, visitan o como que non neste especial fin de ano, Marita Martínez, Lucía Veiga, Izquierdo Sisters. ¡Bravo! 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 ¡As Izquierdo Sisters, amigos! ¡Faraonas! ¡Qué maravilla! Maravilla. Benvidas Izquierdo Sisters. A ver, non é Nadal na Radio Galega se non hai dende nos últimos anos unha conta atrás de bueno, polo menos dende o ano pasado. De sempre, o ano pasado este. E se non veñen as Izquierdo Sisters ao especial de fin de ano, que estamos en La Lutería. Antes de que vos presente falemos de todo iso, que teño moitas cousas que contar, logo esquéceseme. Hai que dar as grazas para os que estean vendo o vídeo podcast, mirad isto. Hai que dar as grazas a Juan e Alcira e a todo o personal do LM que a nos Lucía, díxonos Lucía que nombre. Que sí. Que yo dixeis. Que faz? Non, que non fai falla que te pegues tanto, que senón nos... Claro. Non hai que mo entenda, sempre te separas, te pegas. É que me deu un susto que casi me rompen os... Que nos dixo Lucía, sí, Lucía tamén, pero digo que Lucía, agora imos cos propietarios, Alcira e Juan, que nos prometeron unhas tortillas do LM. E hai que dar as grazas a Lucía e a Josep, que son xente que traballa ali displicentemente e que poñen as tortillas e as cousas que lles pides. Por exemplo, se lles pides un cacaolá, poñenche un cacaolá. Porque se lles pides un cacaolá e poñenche unha Coca-Cola cero, pois xa non son tan displicentes. Pero traballan eficientemente. Claro, pero complacientemente. Claro. Podes dicir enfilando disciplientemente. Sí, podes dicir. E imos dar un fortísimo aplauso ao LM que nos acaba de dar estas tortillas. ¡Faraones! Dixo Lucía, dicide que vos puxo as Coca-Colas Lucía do LM, xa dixemos isto, Lucía, por se estás, non Lucía Veiga, non nos puxo, que podía ser, pero non lle cadrou traballar ali, hoxe, polo que fose. Non chegaban, si traio os... Bueno, temos aquí tortilla para todo o equipo do Como que non. Están as Izquierdo Sisters, estamos en La Lutería por segundo ano consecutivo. Moitísimas grazas a Chucho e a Miriam, que como sempre nos ceden o local. Moitísimas grazas a todo ese público que nos acompaña a pesar de gripes, as e cousas. Imos comezar hoxe o programa con música en directo. Temos as Izquierdo Sisters coas que imos falar dentro dun anaquiño, porque hai un ano que non falamos con elas. Aparte xusto, porque foi o último día que estiveron aquí, foi o día 31 de decembro do 2022. E tamén falta xente. É un bo día para lembrar os que non están. Efectivamente, un bo día para lembrar os que non están. Por certo, imos lembrar os que non están. Hai que lembrarse de xente que tería que estar aquí, pero que por motivos de traballo non poden estar con nós. Pero iso non quere dicir que non se acordarán dos ointes, das ointes e do equipo e convidadas do Como que non. Por lo tanto, que che parece, Pini, se para comezar o programa escoitamos o que teñen que dicir eses que non están, quero dicir que sí que non están aquí, que están vivos. Eu estaba moi preocupado. Non están vivos igual. Imos escoitar un pouco e despois, atentos que imos coa primeira actuación da noite co coro Sumuslac que temos hoxe aquí en La Lutería. Dalle aí, Pini.
Ola, que tal? Como estades? Queridos e queridas ointes e ointas, espectadores e espectadoras do Como que noners, en definitiva. Quero enviarvos un garimoso saúdo nestas datas tan en estas datas, felicitarvos este ano que vai comezar xa. Lamento moito non poder acompañarvos nunha tarde e noite tan especial como esta. Por primeira vez en anos non estou presente neste evento cósmico do fin de ano do Como que non, pero mandovos este garimoso saúdo dende a miña fortaleza de soidade aquí nas Pontes de García Rodríguez. Para quen non coñeza, as Pontes de García Rodríguez é unha vila galega situada en Galicia que debe o seu nome ao arquitecto e enxeñeiro García Rodríguez, que estaba especializado en pontes, principalmente. Eles comezou a súa laboura de deseño e execución de obra e construción de pontes pois aquí nesta localidade das Pontes de García Rodríguez, como as facía tan bonitas e quedabanlle con unhas arquivoltas e uns pespuntes e bueno, que era unha fantasía aquelas pontes, pois decidiron poñerlle o seu nome a vila, non? Entón puxeron as Pontes de García Rodríguez. Tampouco vos quero contar máis, hai unha película moi fermosa que se fixo sobre este arquitecto e enxeñeiro galego, nacido en Galicia, ademais, unha película que donde hai un actor que interpreta o papel protagonista que Clint Eastwood fai de García Rodríguez. E ademais que bueno, vos seguramente ao mellor xa vistes a película As Pontes de Madison, porque así se chamaba este arquitecto enxeñeiro, Madison García Rodríguez. Adoptou este nome artístico porque el logo pues, emigrou a Nova York, ali fixo pontes como a de San Francisco, a de Brooklyn, pero tamén tivo unha etapa un pouco gaga e facía pabillóns polideportivos, centros sociais e auditorios municipais, como por exemplo o Madison Square Garden de Nova York, que tamén leva o seu nome. Así que, nada, dende aquí recomendo vos ver a película As Pontes de Madison García Rodríguez, moi fermosa, interpretado por Clint Eastwood, e aquí vos agardo para virme a visitar as Pontes de García Rodríguez cando que irades. Aproveito tamén a ocasión para desexarvos unha feliz entrada de ano e saída do outro tamén. Veña, deicaloguiño, como que noners. Que tal, como que non? Que tal, queridos amigos e amigas e equipo do Como que non? Estou aquí para desexarvos unha entrada feliz no ano 2025 e por desgraza non podo estar con hoxe nesta noite tan importante, pero encantaríame estar aí, xa o sabedes. Mándovos unha aperta enorme a todos, bicos enorme a todos, un bico enorme a todos, e por favor, desfrutade moito desta noite, que Carlos ten unha cousa preparada fantástica e que nós temos unha tarefa maravillosa hoxe que non podemos obviar. Carlos sabe ben do que lle fala. Un bico enorme para todos e todas. Feliz 2025. Un aplauso para Pepe Capelé, para Fran Rodríguez. Non. Eu non sei se vos dechedes conta, pero esta mesma mensaxe teño xa unha cousa que vou facer, que se o ano que ven hai especial de fin de ano por 8º ano consecutivo, vou repetir esta mensaxe de Fran Rodríguez, que nos deu a benvido 2025 dúas veces. Pasou do 2024. El xa é un vision, el está por diante. Bueno, pois nada, grazas a Fran Rodríguez, que está facendo xente maravillosa, que é un programa polo que gañou un premio Iris. Xa está. No, xa sacou os premios, faltaban os premios. Vai provocando. Bueno, a min Este ano que tal de premios, Carlos? Este ano, pero polo que ven mellor. Este ano ainda non me deron ningún, pero para o ano que ven xa me dan un. Xa en breve, xa podedes deixar de trolearme en 16 No, pero se sacaches tío temas. Sí, non, eu digo que pero porque el gañou un premio Iris, el é todo o equipo, digo, pois el que tamén estou, pero quero dicir que non, pero que se xa me cadrou. Nada, Fran Rodríguez, que sempre botándonos en cara que nos non demos
premios. É que como estades moi pesados dende principios de temporada, xa é o momento de dicir, pois entón xa o digo eu, porque es todos os programas. En fin, me queda pouquiño tempo para que me deades a vara. Agora imos o importante, que é a música en directo. Imos comezar con, bueno, eu creo que non se pode comezar de mellor xeito que con música e con todo un coro de xente que ademais non sabedes como ben maqueadas. Podedes velo no noso vídeo podcast, na nosa canle de YouTube, @comoquenon radio. Estamos retransmitindo, se YouTube non nos capou, porque claro, ás veces YouTube, como metes unha canción, entón xa di non, aquí quietos. Pero xa sabedes, pero bueno, en principio estamos emitindo en directo e imos ver todos xuntos disfrutar con este fortísimo aplauso, gracias Pini, agora sí, do coro Sumus Lag. You can win, you can break even, and you can get out of the game. People keep saying things are gonna change, but they look just like they're staying the same. You can win, you're over your head, you only got yourself to blame. You can win time, you can break even, and you can get out of the game. You can win, the world keeps moving and you're standing far behind. People keep saying things will get better, just they hit your state of mind. You lean back, when you know that's wrong, and you drink a glass of wine. So you can win time, you can break even, and you can get out of the game. Got no shame. You can win time, you can break even, and you can get out of the You can win, you can break even, I know where it's supposed to be. A little bit of money, while someone else rides for free. Refuse your mind, because the circus is bound to pay. You can win time, no, you can win. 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 You can win time, you can break even, and you can get out of the game. And you can get out of the game. And you can get out of the game. O coro Sumus Lag, tal e como temos hoxe o que ven sendo la lutería, non? E tal e como está disposto todo, quero pedirlle a Kim que me traia un agasallo do... Sabes, como 1, 2, 3, pero o que sexa. Podedes traerme algo do escenario? Me sinto un pouco como Mayra. Bueno, para todos, sempre comezamos xa o como que non con referencias fresquiñas, xa sabedes. E temos con nos, que non sei xo dixemos ben, as Izquierdo Sisters, Marita Martínez e Lucía Veiga, que recibimos de novo cun forte aplauso. ¡Faraonas! Son estes sí, gustanos moito. Son as 8:25, van ser da tarde. Temos tempo ata as 10. Este ano estás en lugar de fin de ano? No.
Non, non. Ah, vale, porque tiñas que vir aquí, é que senón non che dá tempo. Claro, tuve que escoller e, por suposto, escollín o mellor. Por suposto, grazas, moi amable. Bueno, caeuse che polo que sexa e viñeches aquí. Bueno, contádenos que tal foi este ano. Hai que darlle os parabéns a Marita. Creo que falamos un pouco disto o ano pasado. Creo que algo adiantamos porque xa estábamos xa estabas metida en na lea da webserie. Sí. A arte de ser mal mal pai. pai. Esperante, ti, Óscar Cruz e Boquete está tamén Sí, detrás. sí. Por Cobrabú. Que estivo connosco a principios de temporada Óscar Cruz. Bueno, contanos, ademais, está bastante ben, estades recollendo bastantes cousiñas, non? Me gañou a mellor piloto en serializados que me madreña. Cuidado, Tope. Está funcionando moi ben e recolleron un montón de cousas porque están moi ben sembradiñas. Que guai. Sería un placer traballar con eles. Eu os quero moito. Pero Nos neste programa xa sabes que tamén. porque son os amores. E aparte traballan moi ben e conciben moi ben e o guión é precioso e estamos desexando todos os que participamos que teña o público en xeral, en aberto a oportunidade de vela. En que plataforma foi que estivo ou está disponible? Estuvo o primeiro capítulo en Filmin. En Filmin estivo primeiro, Porque non? están os primeiros capítulos de todos os que participan en serializados, Vale. pero creo que xa non está, non o sei. Bueno, pois Filmin, poñedevos as pilas. Filmin, Sí, a ver que pasa. Que sexa alguén que son 3 capituliños. Claro, son 3 capítulos, en fin, tampouco. É moi doada de ver, é moi Televisión de bonita, Galicia, moi que leva isto divertida. en Televisión de Galicia? Hai que falar con alguén ou que? Bueno, Televisión de Non Galicia, sei, que non pasa? sei. Deberíamos falar con alguén. Home, Igual claro, sí, igual sí. Eu non teño moita man, pero é igual, hai que falar con alguén que total son 3 capituliños. Agora como van a lanzar a OTT? A OTT non é unha operación triunfo. Bueno, é unha cousa, é igual, é unha cousa moi rara. Temos un informático no público que nos explica perfectamente o que é unha OTT. Unha OTT é que, bueno, entran artistas, cantan e despois van eliminando e gaña Bisbal. É unha OTT. OTT. Pois van a facer un es moi ben. Pois iso é o que van facer, entón, ao mellor na OTT pois ten cabida a arte de ser mal pai e moitas máis cousas. Bueno, hai que eu estou ao mellor cavando a miña propia toma, pero da igual, xa son moitos anos, non pasa nada, que cos pasa? premios que tes xa... Claro, a ver, que agora son un premiado, son un premiado, entón agora podo dicir o que queira. Bueno, Mira que falou de Bisbal e deixou por aí a gomina que da mesma marca que Bisbal. Correctamente, sí, Le suena por aí. Sí, merqueina para a gala esa que fixen. Que outro día entereime que eu fun presentar unha gala e resulta que estaba escoitando os vídeos e dicía: como me soa esta voz? Esta voz feminina sobe moitísimo. Pero non sei será, bueno, claro, como coñeces moita xente. E hoxe cando chegou Marita dime: oi, non sabía que estiveras presentando a gala esta, que fixe eu a voz de cof, digo, ostras, que eras ti, claro, por iso me soabas. Marita Sí, está moi cotizadísima a tal hora, nun futuro ainda será máis, como para locucións, para dobrar, cuidadiño a voz de Marita, É que ademais- Cuidadiño. É que ademais é impresionante porque eu que nos coñecemos já dende hai bastante tempo por teléfono falamos algún minuto que outro. Ora, máis ben, sí. No, pero No, sabes con que pasa? Carlos. Que cando falas por teléfono con Carlos solo fala Carlos. No, perdón. Entón, claro, é normal. Pero tes que sumarlle que fale eu tamén que por aí vou como a Carlos. Ah, Toda a vale. súa hora Esa sumas chamada- a miña hora, entonces Esa chamada empeza dicindo, isto vai ser rápido. Bueno, son Eso. xente maravillosa, xente que teño no equipo, que magua que non estean Pepe e Fran, que son os do equipo vos son eles. Claro. A Bueno. xente está nos os que non temos premio. Claro, os que non claro, efectivamente. Lucía, vou facer caso omiso o que ven sendo a parte esquerda da mesa, Moi que bien. temos unha mesa moi, quero dicir, Pero a moi parte de- esquerda é os Esquerdo Sisters. Claro, pero están a dereitas, bueno, non me líes. a tal hora estamos a la derecha del padre. Vale, Efectivamente. de vos estades a donde non. Tes media Xa mesa boa. sabemos. Teño media mesa, sí, a verdade é que a mesa está ben, quero dicir, é pequena, estamos así como moi todos confortables, pero claro, que tortilla, por favor, se queredes os do coro, despois hai máis tortilla ali, vale, do LM, dixeno, o sea, Tortilla do LM. claro, é que tortilla, non, os ocoro, se queredes tortilla, aquela. Aquí la tortilla. A que está no público, vale? Que Dani Lorenzo vence a hoxe. Lucía Veiga, bueno, que tal o teu ano? Porque o teu ano non estivo nada mal tampouco. Non teño que xa ningunha, traballei moito, houbo malicia, noticias, houbo... Seguides aí, de feito, Seguimos, a a volta de Reis, pois aí estaremos, estuve en Luar, e despois tuve en... Bueno, teño unha mala noticia para ti, eu sí que tuve un premio.
O que Outra máis, faltaba. outra máis. Sí, Xa estamos. sí. Eu estou encantado, non, Agora, Vales? agora xa sabemos porque Claro. aquel lado da mesa é o bo. Claro, hai que premiarte, Steve. O Cambiámonos. mestre Mateo. Ese é mellor que o teu, No, foi un ano de moita satisfacción, de moito traballo, e aí arañando, pois en series, en pelis. Sabes que o sei porque chameite. Sí, é Chameite certo. porque me alegrei moito de que che desen o mestre Mateo. E máis, eu vin xusto, non é broma, estaba, é raro que eu estea que me cadre, pero non, isto non é porque non que ir a ver a Sí, sí, nada, que é non raro que teñas me cadre. outra cousa. Pero, sí, polo que sexa, o mellor estaba liado. E estaba en casa. E dixen, vou poñela tamén nunha hora destas que din agora random, porque non sabía que hora... Digo, a ver se me cadra. Foi poñela en internet a través da cale da web da CRTVG. A OTT. E xusto a OTT que gañou vez a segunda edición. Foi a Eurovisión. Bueno, pois puxen e saías ti. E dixen, vaya, espera, mellor a de inicio, espérate quieta, mellor actriz de reparto. Digo, espérate que aquí estou, non? Lucía Vega. E saltei, non, e de feito dixen, toma! Estaba eu só facendo, pero bueno, eu son moito de facer o idiota, eu só tamén. E dixen, toma! Lucía Vega. E moi bonito o discurso, gustoume moito. O discurso improvisado, Bueno, que miña nai todavía me lembra que non yo adiquei o premio. como se leva iso? Bueno, Fatal, non? É un problema que non ten a miña nai. Bueno, imos centrarnos porque imos comezar o programa con efemérides aleatorias e hoxe non van ser aleatorias. Hoxe imos facer unha efeméride do 31 de decembro que creo que nunca fixemos. Mira que levamos feitos especiais de fin de ano e de decembro, do 31 de decembro, creo que non a fixemos nunca. Entón, imos ver que pasou un 31 de decembro que o 365º día no calendario gregoriano, por se non o sabíades. 366 nos anos bisestos. Mira, por exemplo, un 31 de decembro, Pini, en Granada, en 1431, en Granada, Yusuf IV é proclamado sultán tras unha sublevación popular que destrona a Muhammad IX. Esta efeméride gustache? Sí, non? Está ben. Bueno, como son, a ver que era son agora mesmo, xa van ser a media. Veña, pois é unha boa hora para que teñamos unha efeméride, un analista, non que digo un analista, o mellor analista de efemérides deste lado da FM. Alejandro Martínez Pini. ¡The one and only! ¡Referente! ¡Iconoclasta! ¡Ídolo! Pois ben, Pini, o 31 de decembro de 1431 en Granada, Yusuf IV é proclamado sultán tras unha sublevación popular que destrona a Muhammad IX. Que queres dicir disto? En Granada, que é unha ciudad que explota. ¡A sección de Pini, amigos! Concisa, concreta, o gran, pódese dicir máis cousas, pero pa que? Pa que? Se Pa xa que? está todo dito. En fin, imos comezar o programa porque xa pasaron, agora sí, 23 minutos desde o comezo, xa é unha hora, xa son e media pasadas, e é o momento de comezar coa primeira sección desta noite, unha sección que nos leva a un mundo particular que temos neste programa, un mundo que está protagonizado por un home que polo de agora non ten premios, pero hai, por certo, non unha cousa, antes de empezarte todo isto. Claro, é que eu tiña que dicir moitas cousas ao principio do programa. Bueno, todo se andará. Aí 2024 da bondo, xa veremos. É que 2023 non me va dar tempo, non trollo... Que queres que che dea? O vaso de cartón? As cousas traense preparadas de casa. Non digo que oi? Ti é máis... Por iso. Ti é máis eu, é a segunda vez que nos vemos neste día. É a segunda vez, porque xe 31 de decembro eu xa te vin hoxe pola mañá, porque certo. Xa te vin. O que pasa é que case se me pasa este pequeno detalle. A ver, hoxe pola mañá en Vigo córrese a San Silvestre, correuse este ano de mañá polo que sexa. A mí veume fenomenal. Que ás 11:30, porque ás 4:30 é un Cristo. E resulta que eu vin a Dani Lorenzo hoxe correr na San Silvestre. Claro, o que pasa é que
nun principio ti dices, pois viches correr alguén, non ten demasiada historia, pero claro, como estaba, que custoume recoñecer a Dani Lorenzo. Porque Dani Lorenzo, por favor... Outro día calentouse a boca. Claro, por favor, podes... Bueno, queres que che dea paso primeiro a sintonía de Mundo Paquitov e antes da túa sección explicas, agora que xa temos a xente collida polas orellas, contámoslle todo. Veña, que comeza o Mundo Paquitov. Dani Lorenzo, moi boas. Moi boas. A ver, por favor, a xente quere saber. A xente quere saber porque Dani Lorenzo non ia con dorsal, porque quere levar dorsal. Sí. Que pasa? Que na San Silvestre de Vigo é unha carreira festiva. Sí. É unha carreira onde a xente disfrázase. Vai, quero dicir, é como que non. Quero dicir, arreglado pero informal, non? A ver, informal ia. Dani Lorenzo, por favor, podes detallar primeiro o que che pasou, o que che levou a iso e despois o traxe que levabas posto. Ben, o outro día estaba nunha sesión golfa no Cine Manicomio, que Cine Manicomio, por certo, Cine Manicomio. Cale de Twitch, cale de YouTube, el Cine Manicomio, se queredes saber cousas de cine, todas as semanas, gran programación, con toda a xente a que mandamos, ademais, un feliz ano a todos os membros, tanto a Finch, como a Nuska, como o Dr. Frusna, como a Rufino. Parabéns para todos os amigos do Cine Manicomio, el Cine Manicomio en Twitch e YouTube, que por iso está aquí Dani Lorenzo, porque nos ceden os dereitos. Claro. Outro día estábamos nunha sesión golfa. A sesión golfa son programas informais que comezan a unha hora pois máis tardía, son programas que de feito non subimos a YouTube porque non teñen moito sentido, porque os botan tamén. Unha especie de jam session para evitar denuncias, ben, o que sexa, non subimos a YouTube. Entón comezaron a rirse de min porque este ano perdín moito peso porque fixenme runner. Está feito un figurín, Dani Lorenzo, Perdeu cantos 14 kilos. 14 kilos. Isto é un aplauso para Dani Lorenzo que lle custou, Sí. De feito agora xa non molesta estar no mesmo plano. Exacto. Estaría encantado. Carlos xa non trae os grandes angulares para que eu poida entrar no plano. Pero outro día comezaron a rirse de min porque agora son runner e o mellor eu nun pasado fixen algún tipo de comentario ofensivo hacia os runners e logo convertirme nun deles. Ti facendo un comentario ofensivo. É raro en min, pero o mellor sucedeu. Puido pasar. Puido pasar. Entón comezaron a dicirme runner. Así, cousas moi ofensivas. Runner. Claro. Fosforito. Trata por aquí. Entón comezaron a dicirme supinador. Tal. Dixéronme, por que non corres a San Silvestre disfrazado de Chewbacca? No, ata aquí todo normal, claro. Ata aquí todo normal, todo claro, normal. Eu dixen, veña, se suscriben 7 persoas, eu corro disfrazado de Chewbacca. Por cantas suscripcións, ademais, coa máscara de Chewbacca? Pois, se suscriben 13 persoas, que isto non siga a suscribir. Supinador! Coa máscara de Chewbacca. Por cantas suscripción máis, de cintura para baixo en roupa interior. Aquí vai chegar, está chegando o momento, amigos. Claro, entón a min calentouse a boca, polo que sexa. E dixen, 20 suscripcións, eu corro de cintura para baixo en calzóns, e de cintura para arriba co disfraz de Chewbacca, a zamarra, a máscara, saíron. Eu non pensei que houbera xente disposta a pagar por iso. Ai. Pa maldade estamos moi finos. Vamos, hai cola, pa maldade hai cola. Pero ben, despois de 2 semanas dormindo no sofá, porque a miña muller ven comigo. Claro. Slips ou boxer? Non, vou mercar os calzóns máis largos que... Mercaches os máis longos. Claro, pero no pasado, é un futuro pasado.
mesmo nun futuro pasado non che queda tempo, Xa te digo que tampouco hai moito tempo de Entón, mercado. pois, ben, as cousas que se fan. Eu non pensei de verdade que houbera xente disposta a pagar. Comezaron a regalar suscripcións. 3 suscripción máis, 4 suscripcións. El cine manicomio, veña en Twitch. E vai acojonado dicindo, ¿qué pasa? ¿Qué pasa en el cine manicomio? Tal? Ai, veña, suscripción. Ali houbo, pois, reportaxe fotográfico, reportaxe de vídeo, ben. falei ao rematar co amigo Carlos. Sí, señor. En Bueno, fin, cousas que pasan. podedes velo nas nosas redes sociais. Sacamos un anaquiño para sacarnos unha foto con aquí Chihuahua en pelotas. Como dicía Manquiña, aqueles esques de Galicia, lembrades de Manquiña de Morris, que chegaba e dicía, teño unha idea boísima, é un programa de humor. Un programa de humor que se chame como que non, e tal, pero eso xa está feito. No, pero todos en pelotas. Así está igual. Bueno, en fin, de que nos fala Dani Lorenzo hoxe despois de aclarar isto? Ben, hoxe é 31 de decembro e polo tanto é noite de ou madrugada de parranda. Moi de ben, festa. sí. De festa. Entón, eu normalmente traio o peor non sei que da historia, o peor non sei que da historia e tal. Eu vou traer non sei se a peor ou a mellor festa da historia. De fin de ano? En xeral. En xeral. Vale, veña. En xeral. Cal é a casuística que fai que esta festa sexa especial? Pois que foi unha festa da empresa Walt Disney Studios. Oh my God. Claro. Perdón. Claro. Todas las copias de este videocassette pueden ser constitutivas de fraude. Claro, dame de moita rabia porque un sempre quería proxectar as películas en plataformas petrolíferas. E dicía, non podes en autobuses, en cárceres, nen en plataformas petrolíferas. E dicía, ¡ay! Cago en la leche. Qué bárbaro. Claro, pensar que hai xente aquí que non sabe o que é un videocassette. Cuidado, Isto era un videocassette, vale? Isto está cortado por lo que sexe, por cousas nosas, pero isto es mentíase, que explicar isto resulta como un DVD gordo. Pero claro, como un DVD que non sabe moito nin o que un DVD, sabes? Se non teñen CD, se hai xente que regala CDs e diste, que guai, gustou o disco, non sei, non o podo escoitar. Non teño reproductor. É así, que lle vamos a hacer. Mira, pasalle moito a Pablo Sanjeo. Isto está baseado en feitos reais. Bueno, total. Ben, 1938. Que é Walt Disney, pero de cando estaba Walt Disney, Non era co cubito cigar ainda. todo o rato, Vale. Walt Disney Estaba- dando yo cigar ali. Iba a decir corpo presente, pero en teoría. No, sí claro, moi ben. Claro, Blancaneves e os 7 ananitos. Producción que en moi pouco tempo disparou o seu orzamento. Walt e Roy Disney destinaran inicialmente entre 250.000 e 500.000 dólares para facer Blancaneves, aproximadamente 10 veces o custo de cada curtametraxe de Disney. Vale, está ben. Okay? Disney literalmente hipotecou a súa propia casa para que a película fose Disney o señor, o señor Walt Disney, o o que señor está Disney. Non congelado. todo o personal de Disney. Claro. As casas. Imaginas. Claro. Unha locura, teño aquí moitos datos, hasta 1500 tons de pintura foron creados novos para realizar a película. Como os esquimais, que total. tiñan moitos brancos, Walt Disney inventouse cores. Moi ben. Exacto. Mira E un equipo de 750 artistas traballaron debuxando a man todos os fotogramas de Blancaneves. Non había ordenadores, Claro. Bueno, sí que había un que dicía, ti pinta isto, había xente, sempre hai ordenadores, sempre hai. Ti pinta iso, ti pinta outro, aquí inventa un ton novo. Mando e ordeno. Claro. Pediron préstamos a un tal Rosenberg, un Rosenberg. banqueiro estadounidense, fixéronlle un pase de proba unha vez que a película estaba rematada e volveuse cara a Disney ao ver a película completa e díxolle, Walt, o que acabo de ver vai facer unha pota chea de cartos. Que me estás contando? E así foi. Foi a película con máis recaudación da historia do cine ata que un ano máis tarde chegaría Foise co vento, que batiu os propios récords. Ben.
Cos beneficios de Blancanieves, Walt ampliou personal para Pinocho e para Bambi e surxiu un rumor que decía que as bonificacións poderían chegar ao 20% dos beneficios da película. Pa xente que traballaba ali, Para non? O xente sea, que que aínda por riba traballaba gañaba máis en cartos. Disney. Vale, ben. Pero así foi como Walt enviou aos creativos e profesionais unha carta moi especial anunciando un evento como nunca antes. Una fin de semana que ningún dos asistentes olvidaría. Ai, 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 ai. Aquí chega o momento, eh? Ai, ai. A todo momento estaba todo ben. Blancanieves, guai, aquí, veña. Walt e Roy pasaron varias semanas investigando o lugar perfecto e chegaron ao luxoso e illado Norconian Resort. Construído durante un financiero dos anos 20, foi base naval e cárcere. E despois Todo, convertirlo... o sea, que pode ser mal? Que pode ser mal? Nada. Planazo. Base naval e cárcere. Que pode ser mal? Despois convertiuse no maior hotel de luxo ou complexo de luxo da época. Contaba con campo de golf, cabalos, lago, porto deportivo, enorme piscina exterior, gigantesco salón de baile e aloxamiento de 5 estrellas. O evento ofrece todas as instalacións para o 4 de xuño. Non hai cargo por xantar, nin por cea, nin por baile. Era todo o día. A full. A tutiplén. A tutiplén. Uso gratuito de piscina, campo de golf, mesas de ping-pong e pistas de badminton. Pero cobrarías unha pequena Como as que taxa... fago, como as que fago, pero sen pagar. Exacto, exacto. Sí. Paseos a cabalo por $1 a hora, aloxamento durante a noite por 3,50 euros a habitación e bebidas alcohólicas, precio simbólico de 25 céntimos por cada bebida alcohólica. Precio de amigo. Que error. Xa. Tratábase de mozos e mozas, moitos deles bohemios, que levaban máis de 3 longos anos cargando moita carga de traballo, tensións, estrés. Inventando tons de colores, non esquezas. Pintando naniños ali. Pintando rollos ali. Claro. E ademais se les agardaban unha suculenta recompensa económica. Ajá. Que sería anunciada ao longo da festa. Buah. Ben, había 3 grandes grupos entre os asistentes, cada un con expectativas diferentes. Os que tiñan parella ou estaban casados, era un grupo. Vale. Despois estaban empregados que levaban menos tempo, que eran prácticamente adolescentes. E despois estaban os animadores que rondaban entre os 20 e os 30 anos. Animadores, entendemos animadores de Animadores imaxe, de non era animación, xente. non de Zumba, no. Xa fixo a festa completa. No. Contratada. Te imaginas Blancanieves todo o tempo facendo veña, veña ese trazo, arriba ese trazo. Vamos, nena, mávete. Veis, outro ton novo, veña outro ton novo. Expira, respira. Ben, pois uns días antes da festa repartiuse unha invitación alternativa que indicaba que detrás desta festa escondíase unha salvaxe sorpresa. E mesmo Ai. se atreveron a anunciar todo tipo de xogos sexuais. Ai. Vaya, ala. Lamentamos dicía esta invitación que as parellas casadas dentro do estudio deben considerarse mutuamente como o único convidado do día, ou sexa, non veñan vostedes con parella. E mentras Walt Disney cigarro arriba, cigarro abaixo. Ben, Mama. A ver se foron como conxelar Walt Disney- despois por algo. como Walt Disney cheirábase a tostada, uns días antes mandou outra invitación que recordaba as competicións de atletismo, as barcas, e non sei que, pero recomendaba que a festa era só para adultos. E remataba a invitación dicindo, por favor, non traian nenos. Ao final ia ser as barcas en pelotas, iba a ser isto, mira. Ben, ao longo da tarde o día comezou ben, pero ao longo da tarde comezou a complicarse. De súpeto, un dos traballadores de Disney caeu á piscina completamente bébedo. Uns segundos despois, ao ver que non se movía, Ai. varios asistentes lanzáronse á piscina e trataron de reanimalo e acabou Con hospitalizado. Con escaso éxito, O día. xa. Claro, pero minutos despois un mozo lanzou a súa moza á piscina. Ai. A secuencia empezou a repetirse entre distintas Pero que pasou, isto? parellas e unha vez que tiran as parellas á piscina
pensaron que era boa idea polo que sexa. Todos estuvimos en festas así. Eu non, que clase de festas estás? O mellor era boa idea comenzar a vaciar botellas de licor na piscina. E comenzaron a beber unha mezcla de auga con cloro. E todo o licor que había na piscina. Isto é real, hai fotos. Por iso, por A iso. xente cando non fai queimadas por unha cousa ou por outra, vaise a cabeza. Vale, entonces empeza a tirar cousas no primeiro recipiente que ve. Madre mía. Claro, pouco despois entra en escena outro empregado do estudio que considerou que era boa idea entrar a cabalo no hall do hotel. Buenísima idea. Vamos. Home, por favor. Previo pago de $1. Que pode ser mal? A súa aventura remata co cabalo no segundo andar saltando pola fiesta. Vaya por las ánimas. A piscina, polo menos. Pues tamén, xa. Ecuestre lo que cuestre. Xa. Claro. Pero a continuación moitos dos empregados consideraron que isto era o máis e colleron os burros e fixeron unha carrera de burros no hall do hotel. Carrera de burros, e todos sabemos que os burros... Sí. Eu coñezo un edificio na Doblada en Vigo que houve unha época... Bueno, igual, non digo nada máis, é igual. Tira, sigue. Despois comezou a festa do baile con Walt Disney xa presente. Ao principio, pois, era todo máis ou menos normal. Cigarra arriba, cigarra abaixo. Walt Disney está como unha chiminea. Walt Disney. E máis ou menos normal depende do que consideres normal. Ata que... Para min, isto xa non empeza a ser ata agora normal. Xa temos a xente flotando licor 43 na piscina, un cabalo tamén, e agora arranca co baile. O normal. Claro. Comezou unha conga de xente bébeda no hall do hotel que entre bosteiras de burro. Claro, por esa fixera a carreira, moi bien, que efectivamente. incluía que a xente fora quitándose a roupa a en medida pelota. Había que chegar. avanzara. Total, que Walt Disney veu dicir nese intre: é un marcho que teño que marchar. E a xente dixe: os bonos. E Walt Disney dixe: xa outro día, xa veremos os bonos. Nin unha palabra sobre os bonos. Mentres que a conga deu paso a, según testemunhas, abrimos comiñas, un baile máis enfermo. Vale, non sei se quero máis detalles. Echamos comiñas. Para moitos, especialmente os empregados que levaban máis tempo nos estudios, isto foi unha traición de Walt Disney. Home, claro. Quizáis por iso comenzaron a levar a festa un pouco máis alá. Porque non lles parecía suficiente. Vai que sacar a factura. No, cos bonos, vai usar os bonos para pagar a que liades aquí, o sea, clarísimamente. A festa volveu á piscina. Pero a piscina xa tiña un color completamente amarelo porque había un poquito de todo. Claro. A lo mejor. Ademais, a xente, pois, digamos que regurxitou en parte a comida. Un asistente foi arroxado por unha fiestra do segundo piso. Había unha manía con tirar cousas do segundo piso. Había moito signo de aire nesa festa, nada, volar. Según a crónica, gústame moito isto, tivo sorte porque deu cun árbore. Claro, foi dando de pola en pola antes de rematar no chan. Pero o home, cando tocou chan, levantouse completamente por mí, por todos mis espido, compañeros, non? completamente espido e botouse a piscina. Xa, bueno, Ainda peor que eu creo que había peralte, igual había a piscina estaba así como, non sabes, xa iban xa a rolos directamente. Mira, é calefactada. Sí, no había temperatura ya. Había temperatura, sí. A medianoite poucos quedaban xa sen parella e o resort quedou por debaixo do número de camas que precisaba. Vaya. Daquela xa non había, porque ao principio da noite eu non contei isto, o primeiro andar era para mulleres solteiras, o segundo andar era para homes solteiros e o terceiro andar era para familias. Xa pola noite Xa familias no... Xa, igual, Twister, era un twister. Era unha cousa Xa xa un pola pouco. noite familias moitas non quedaron. No, estaban na piscina.
Daquela xa non había normas de xénero asignadas a cada piso do establecemento e xente acabou tan bébeda que ao día seguinte sorprendían saber a habitación na que estaban en con quen habían dormido. Os cabalos, que tal? Pero o Acabaron, peor, morreron todos, morreron. o peor, Na piscina. levárono as familias que cambiaran de muller ou de marido ao longo da noite anterior. De feito, 1939 foi o ano dos divorcios en Disney. Polo que Nunca sexa. unha empresa tivo tantos divorcios como Walt Disney en 1939, un ano despois. E ainda se preguntan por qué. Por qué sería? Por qué sería? Por eso Amancio non fai festa. Sabes, vai todo aparte. Familias aquí, solteros aquí. Os que asistiron aseguran que Walt Disney lle daba vergoña o que pasou naquela festa. No. Pues non sé por qué. O que lle daba de pena non gravalo. Porque esto, vamos, a Isla dos Pero estaba a Famosos, cocigar, nunca máis se referiu a ela e de feito se querías manter o teu traballo nunca debías mencionala delante del. Por rematar, ao día seguinte das 24 horas de libertinaxe, moitos dos traballadores aínda tiñan ganas de ir de festa e permaneceron o domingo no Narconian Resort ata que o personal do hotel lles dixo educadamente que por favor se marchasen, que había que limpiar. Isto pode parecer que inventeino. É real e podedes comprobalo. Hai ata fotos. A piscina. Sí, Podes vela, antes exacto. de que quitasen a roupa da conga. Quero decir, hai ese tipo Así de que fotos. como consello, por favor, cuidado esta noite. Se hai algún empleado de Disney na festa, xa sabedes como se as gastan. Wow, un aplauso para Dani Lorenzo, Mundo Paquito. Ai. Despois disto ti vestido de chihuahua un xogo de nenos. Total, vamos. Ai, bueno, pois nada. Son, mira, están a piques de dar as 9 da noite. Temos unha hora máis aínda de programa, algo máis, unha hora e 4 minutos. Pero isto xa é unha tradición. As Izquierdo Sisters son as mellores improvisadoras de toda Galicia e de toda España, para o como que non. Así de claro. Entón, todos os anos propoñemos un xogo que a través dunhas sintonías, efectos de son e cousas que van escoitando que elas descoñecen, pois van desenvolvendo unha historia. Elas tampouco saben de que vai o conto este ano, pero eu creo que como todos os anos, xa como case tradición, pois podemos ir pedindo, se queredes. Non sei que pedimos o ano pasado, eu creo que... Espera, pasa por aquí, abaixo, mentres facemos os ques dos cascos, aquí tedes, non pasa nada. Eu creo que podemos pedir algo para que vos guíen un pouco, un título, non sei que fixemos o ano pasado. Eu creo que, non me lembro. creo que pedimos primeiro un título de algo, unha canción ou algo así, non sei, vos mandades o que queirades. Que podemos pedir así de... Cartos, podemos pedir. Que podemos pedir así de Falo con Radio festa, Galega, se queredes. De Nadal. Non? Bueno, a ver. Un verso dunha panxoliña, Un verso dunha panxoliña, que un título bonito. dunha canción, un título dunha peli, Un título dunha peli está bonito tamén. Sí. Vale? O primeiro ou a primeira que diga en alto un título dunha peli que se lle ocorra Perdón? Brancaneves, claro, polo que sexa, non? Pola festa, moi ben, pola festa. Claro, moi ben. Brancaneves. Brancaneves, imos deixalo en Brancaneves, que tedes máis datos, algo máis que pedir. Brancaneves, non, con iso vos... Queres tamén un retrouso dunha panxoliña? Ai, mira que... Ou, bueno, podemos pedir un lugar. Un lugar. Unha piscina. É o retrouso, pero mira como beben. Pero mira como beben, si, é o retroso vos, si, ven que xa. A ver, Bueno, que é difícil superar o desa festa. Sí. Mira, pero que o diga un lugar, por favor, que diga alguén, sí? Un deserto, Vale, un deserto. Brancaneves no deserto. Gústame moito. Bueno, pois... A min tamén porque no deserto non hai piscinas. Atentos. Bueno, disti. Non estiveches en Dubai. Tamén. Okay. Bueno, imos escoitar entón con estas premisas que un deserto é Brancaneves, a ver que historia se lles ocorre as Izquierdo Sisters que van ir escoitando o que vos ides escoitar tamén pola radio. Pini, por favor, cando queiras.
Como que non especial fin de ano presenta A produción exclusiva deste especial de fin de ano, Brancaneves. Mi madriña, señoras e señores, asistimos ao primeiro asalto do combate de Mudito contra o representante do gremio de alfarería de Buño, Antón Tres Dedos. ¡Ánimo, Mudito! Mudito, dinos algo. Mudito está facendo xestos co guante posto, parece ser un corte de mangas, de cállate mamá. Mudito aproxímase, vai caro de Buño, arremaja e unha custodia alo baio de Buño. Señoras e señores, por primeira vez este ano, Mudito, Minería campeona. Señoras e señores, impresionante. Mudito, cariño, estou aquí ao teu lado. Deixa que te limpe o sangue da cara. Vimos como asistente de banquillo do cuerpo de Ananitos Mineros, a entrenadora Blanca Nieves procede a asistir a Mudito, que falar non fala nada, pero agárrase que dá gloria á botella da hoja. Mudito, eres o meu heroe. Fuguémonos. Mudito consciente, Mudito lleva voz en off porque escollín un personaxe caralludo para un especial de radio. Mudito, aínda que non me fales, eu quérote igual. Mudito asente, Mudito apalpa, Mudito entende. Estación de Santiago de Compostela. Mi madriña, como está la intermodal. Dios mío, Mudito, vas a fugarte y dejarnos solos y después yo soy el gruñón de esta familia. Gruñón, ti se queres, podes vir tamén. Vamos a hacer un trío lojo, Blanca Nieves. Pues me voy a fugar, ainda que sea por radiar a este home, claro que é a todo consciente. Verdad, este que lle puxete desa manja. ¡Ay, Dios! ¡Ay, Dios mío! ¡Cuerpo a tierra! ¡Es el príncipe, Blanca Nieves! No quiere que dejes la liga de boxeo. ¡Ay! ¡Ay, Dios mío! Le han dado a Mudito. Han matado a Mudito. Están baixando as milicias dende o Obradoiro. E van dando todas contra a berenguela de cabeza. Van rebotando con casco. Ai, Mudito gruñón, agochádevos aquí, neste vagón. Vámonos a agochar ali. A donde vai? Non sei onde vai este tren, pero xíjote, Blanca Nieves, levo amándote en silencio. Bueno, silencio, Mudito, pero yo también. Era raro que estando en Santiago non chovera. Ai, que cachuzos de punta, Dios mío. Vai, ai. Oh, mira, parece que a Maina. Parece que debemos estar saindo de Galicia. Sí, parece que vamos cara a meseta. A meseta din que é un sitio. Cuidado que me entra un fas. Espera que levo eu da cofradía de minería, Blanca Nieves, entame entrando un fas. O príncipe que di que se volves ahora a tempo do campeonato do mundo. Chegamos as Olimpiadas, Blanca Nieves, pénsao. Non, xamais. Inda que teña que ir correndo de aquí a Teruel. Baixade do tren, pero co príncipe nunca. Vamos baixar así a cámara lenta. Cuidado. Cuidado que ven un cabalo, Blanca Nieves. Sóname da festa de Walt Disney. Quéreme sonar. É un cabalo blanco, tamén pode ser Santiago Apóstol. Ou o príncipe, pode ser o cabalo branco do príncipe. Pode ser. Fuxide, correde, rápido, por este páramo seco. Mudito, ven. Ai.
Ai, Dios mío, que deu con nós, Blancanieves. No, é Isabel Díaz Ayuso, estamos chegando a Madrid. Ai, xa chegamos á meseta. É pura meseta. É deserto isto todo, Dios mío. Métete neste portal. Alo, vou. Vou me meter os hijos para todas, Mudito, ven. Ui. Son as túas tripas ou as miñas? Ai, non. Ai, hai o ascensor, que susto. Corre, dallo de arriba de todo. Dallo de arriba de todo. A ver Ai, que hai na azotea. Ai, Dios mío. Mudito, estás bien? Hai un centro comercial na azotea. Estamos... Dios mío. No, Madrid será un deserto, pero vida social aquí faise moitísima. É que non estamos arriba, Blancanieves, estamos en baixo subterráneo. Teñen a cousa montada subterránea. Ai, Dios mío, pero hai... Confundámonos entre a xente. Bueno, vou arrastrando un enano medio morto, pero polo demais non creo que noten nada. Ai, miña nai. Outra vez! Cago no príncipe de Dios, Dios con nos aquí invitada. Tira, Blancanieves, vamos, Corre, con la seguridad, corre. Sigue correndo. Ay, Dios mío. Sigue correndo. Ya corro, estou correndo, non sei que lle pasa. Hai unha señora aquí que me interceptou, non sei que lle pasa. Pero A estamos policía local de Madrid sempre fai moitas indicacións. Dios mío, dá Pero- unha órbita xente aparcando os Mercedes Eu non onde non entendo. debe. Corre, Mira, corre. mira, hai un oasis aí. Hai un oasis. Ai, con palmeras e todo. Isto é maravilloso. E unha charca, debe ser o Retiro. Si hai barquitas, sí. Claro, nós como somos de minería, sabemos recoñecer así as cousas fondas. Blancanieves. Rapaces, Mudito. Mudito quería dicir algo, pero como lle deixamos as manjas largas do uniforme, no por señas non va. Gruñón. Ai! Hai un combate no Retiro. Sube, Mudito, sube. Mudito non pode, vou subir eu. Gruñón, pois sube ti. Alo vou. Mi madriña. É o porco. Alo vou. Ai, Dios mío, cos de la lin non se pode. Dalle, Gruñón, dalle. Ai, la luna. Golpea coa túa dialéctica. ¡Mamalón! ¡Desgraciado! ¡Xorna moina! ¡Estúpido! Estou lle dando ben, Blancanieves, axúdame. Estás lle dando ben. Estás lle dando perfectamente. Gruñón. Sí. Gruñón, quero que saibas que este combate acabou. Hai un rato. É normal. Acabou, hai un rato. Xa notaba que non se movía este. Leva outra aí, mamalón. Eso, quero dicirte que agora eres ti o campeón do deserto. Dios. De boxeo dialéctico. Ai, gracias, Blancanieves. Mudito, ¿qué te parece? A Mudito le parece todo bien. Pues celebrémolo. As Izquierdo Sisters, amigos. Ai, son xeniais. ¿En qué momento eliges a Mudito para un programa de radio? Es que de verdad, es que... Bueno, isto foi cousa túa, No, total, Marita, moi ben. Ai, gustoume moito. De feito, acabou todo o que tiñamos previsto, pero estaba, claro, subido ao ring. Ai, que bo. Bueno, espectacular. Un aplauso, porque isto foi absolutamente improvisado. Lucía Veiga, Marita Martínez, as Izquierdo Sisters. Ai, como están os do coro? Tocamos outra ou que? Sí, bueno, pois que se vayan preparando Sí, pero- os do coro. Que pasou? Que queres dicir? Que queres a que veñen Vale, para aquí? eu creo que poderíamos facer algo, Pablo. Sí, Aquí sí, tiene sí. máis eu. Que queres Espera. facer? Espera, agarda, Carlos, Un agarda. momentiño, vou Agarda que imos propoñer algo, Dani e máis eu. Sí, eu que? Poderíamos primeiro facer un... É que a mí no da improvisación gustoume moito. Sí. Que isto? Gustoume Que me traen? moito. Que me traen? Imos- Non, un segundo. É un trofeo, É un trofeo. Outro premio, mira, Carlos, para ti. Claro. Outro Entón, premio. eu pediría, A cámara está ali, que saíran as Izquierdo Sisters e máis Carlos Tresandi. A onde? Ai. Aí Aí. no centro, pero non nos van a escoitar ben. Pensei que nos iban a Sí, votar. sí, que os van a escoitar Sí, ben. sí, sí, mira, sí, a ver, sí, ven, sí, a ver, vamos imos aí un escoitar, momentiño vamos a- necesitamos ao unha centro. persoa máis. Necesitamos Sí. a Carla Corval. Carla Corval, por Tamén. favor. Nada, un Que ten aplauso que para- sair tamén. Entón, eu non, pero cada unha das Izquierdo
con un deles. Claro. Ben, aquí estaba preparado que ia cantar Carlos Tresandí Let It Snow, non? Sí, Let It Snow. Imos manter a canción improvisando a letra en galego, pero cambiando a temática. E a temática nova de Let It Snow vai ser a dentadura da boa apareceu no recheo do pavo. E con cada Let It Snow, Let It Snow, Let It Snow, cambia e a outra parella segue coa canción. E a parella que gañe vai a ter as maravillosas croquetas de fin de ano do Como que non. Vale, hai un aplauso. Yo plague millores. Que empeza. Empezan eles. Eles. Vai moi alto. Que cante Lucía, que canta mellor. Noite boa, cenamos todos, a familia e os amigos. E no interior do pavo non sabedes que é un como que non. No interior do pavo había vísceras a saco. E os dentes da tía remedios. Como que non, como que non, como que non. Ala, dalle. Meu cuñado como eu un pouco e pareceulle pouco demais. E o rato perece todo e deixoulle A mí pareceme un asco comer a dentadura da tía, pero me ría. E me fago desta volta vegano. ¡Hala! ¡Calentitas quedasteis! Esta parte instrumental, vale? Os da radio se non nos escoitades cantar e pois estamos bailando. Unha coreografía complicadísima. Mira. Dalle. Despois de 3 horas de cocción, o pavo estaba moi tenro. O meu cuñado comeu no e reventou. Os dentes da tía milagros de resina e feitos a cuadros. Foron na digestión e cada ron. como que non. Xa está. Pum. Como que non? Como que non. Traidores. Sodes moi mal profesionais da radio porque mentres nos para chegábamos para aquí quen son as había croquetas? que, claro, para as quen son? Para as izquierdosistas que teñen que volver a Coruña. Miran que Para Por Carla, bueno, pues para supostísimo. Carla, veña, vai. Fai entrega do premio o non premiado Dani Lorenzo a... En fin, venga. Dani queda o premio. Bueno, pois nada. Grazas, Dani. Bueno, pois xa actuou Sumuslac, son nestes intres, pois xa pasou, xa estamos ás 9 e case cuarto da noite, quedan nos 45 Os cuartos, minutos. Non, os cuartos veñen agora. Vale. Bueno, vou facer unha cousa, Sangiao. Como, bueno, veña, coa tua sección, pero rápida, que non vimos ter rápido, é que soy moi imos ir rápido. Coa tua sección, Sí, hai que ir rápido. dalle. Imos dende esta temporada temos unha sección de cousas do outro, de esotéricas do outro lado, tal. Ai. Sí, e isto Do chamámoslo. outro lado de Cangas. Claro, do outro lado de Cangas, pero os de Vigo, pois iso, dalle, non nos aturo máis, Pini, dalle, dan. Estás entrando na dimensión Sangia. Pablo Sangiao, dimensión Sangiao de fin de ano. Que nos traes hoxe?
Pois hoxe non traio pouco. Bueno, mellor, porque non Pero temos... vou te explicar. A ver, que pasou? O tema é que fai un mes dixéchesme que tiña que facer que íamos buscar algo de fin de ano para Dimensión Sanjiao. Claro, imos, Entón- por se alguén se está incorporando, esta sección deste ano, dende aí xa bastante tempo, o que fai é buscar casos paranormais, e a partir de aí, pois, explicamos cousas que acontecen nos casos e tamén poñémolos en contexto. Entón, dixen a Pablo, pois, busca algo para algún caso destes de fin de ano. Que pasou? Bueno, pois pasou que eu busquei nas páxinas que busquei poñía que o fin de ano e o final de ano e de Navidades é un momento moi escuro de introspección e onde hai unha liña moi fina entre o mundo espiritual e o mundo físico. Sí, claro. Entón dixen, ten que sobrar historias e non busquei máis. Claro, xa. Empecé a buscar anteonte. Sí. Non hai tantas, non crees? Ben. Non hai tantas. Entón, resulta que lendo parece ser que o fin de ano esa liña entre vivo e mortos Sí. pois que se fai máis fina. Ostras. Entón é moi posible que aparezan Como fantasmas. Dani, Entón dixe, pois tampouco como Dani Lorenzo, que se fixo moito máis fino. Pues, Moito claro, máis kilos. Exacto. É moito máis probable que aparezan fantasmas. Sí. Entón dixen que pois tampouco é moi bo que o día de fin de ano aparezan fantasmas Sin avisar. sin A ver, avisar. sí, home, claro. Sin avisar. Creo que sí, pode Está estar mal bien, que te aparece pero- algún tío na cea. Bueno, sí, Dos que xa. desde que se convidan sós. Deses que aparecen, sí, sí. Deses que- Entón pasei por casos de fin de ano. Busquei casos e había casos de sacerdotes que se aparecían a sacerdotes o día 31. Xa. Encontrei o caso da nena da curva, pero versión fin de ano, creo que é un pouco plaxio isto. Sí, pode ser, a nena da curva do fin de Barcos ano. fantasmas que aparecen o 31. Barcos fantasmas, hai un en Vigo que non ese foi fantasma Non, ese- porque eu collín os billetes e logo E non puxose fuches, mal e non toda a fuches. miña familia e foi fantasma porque non o vin. Foi unha ilusión óptica, vaya polas ánimas. Bueno, non pasa nada. Incluso ouijas despois, no século XIX, despois de ceas de fin de ano. Ah, Pero que era iso- todo moi feo para hoxe. típico. Bueno, a Entón, ver, decidín unha ouija, o mellor, Decidín- despois das uvas. Non, digo eu. Entonces decidín que este fin de ano ia facer un ritual destos que se fai en fin de ano. Ai, que Entón puxeme a escoller entre rituais que hai para ver se Como algún... rapel. Fixeches Sí, como sí, rapel. sí, sí, Moi a ver ben. se adecuaba algún ao que son eu. Que estaba pensando un rapel naquela piscina de Walt Disney. Cuidado, co Oh, tanga. cuidado, rapel. Cousas que me veñen a cabeza. Conteivos que eu unha vez estive nun hotel no que dende que se vía o ático de Rapel. Que me estás contando? Sí, pero eso xa o contarei outro día, Claro. se queres. Pero é verdade, Que non tanga. Non. Vale, moi ben. De aí sacou a idea de Chihuahua. Vale. Entón, quero facer un ritual en fin, vou un pouco tarde, pero quero facer un ritual en fin de ano, entón estiven buscando rituais e empecé por un ritual de propósitos. Propósitos. O ritual empeza empeza limpando o espazo con pao santo ou incienso. Hasta aquí vamos ben. Pau santo, vale. Hasta aquí vamos ben. Que pau santo? Bueno, Eu pues sei é un pao que cando queimas Sí. o humo que sae Sí. pois ten un olor moi característico. É moi unha madeira. É É unha madeira madeira incienso. aromática. É o incienso, como Sí. o incienso, unha cousa parecida. Se Vale, fora vale. sándalo, pois pau O segundo santo. paso do ritual é que cunha vela Sándalo sí que sei porque o meu fillo usa pa ducha. no xinasio, sabes? Sí, sí, correcto. E despois Os fungos. cunha vea se leva luz ao espacio e ao teu corazón, pon. Como? Unha candea que encéndese que? Pois levas a luz ao espacio e ao corazón. Aquí, O sea, esas aquí co- decidín deixar este ritual porque eu non sei como se pon luz no corazón. No. Bueno, hai xente que queimou a casa coa candea, ritual. Co ritual, cuidado. Entón paseime a outro ritual e seguín buscando e hai un ritual para despertar a máxia antío o día de fin de Oh, ano. que bonito. gustoume Ai, moito. que bonito. O primeiro paso era que había que detectar as creencias tóxicas Este dun. videocassette puede ser fraudulento, perdón. Dame un cigar, Pois había que detectar como primeiro paso as creencias tóxicas miñas. Isto xa me parecía moi cansado, xa non a fixen. Vale. Despois pasei por rituais, vouche decir, porque os teño anotados aquí, por pócimas con auga, ofrendas a Pachamama, algúns había que consumir sustancias que tampouco imos dicir aquí. imos. Piscinas de Disney. Entón, Se fixen rituais, dices. entonces decidín, agora ben, mira que ben, agora entonces decidín pois tirando dun modo operatorio que xa funcionou, no como que non, noutros programas.
que se Espérate. sabes vos o que propoñades o ritual que teño que facer esta noite para acabar o ano. Espera un momento, O- pero imos ver. Se nos propoñemos un ritual que ti vas facer esta noite, teremos probas Veña. fotográficas. Claro, porque non se Bueno, vas se meterte chegamos a nivel de Dani Lorenzo, non. Bueno, a ver. Vale. Entón, a ver. Entón, podemos propoñer Rituais. un ritual Rituais de fin de ano. De fin de ano, De pero fin que de ti ano. tes que facer hoxe pola noite en canto saíamos de aquí. Sí, sí, Encantado ao chegar a de casa. E tes que atestigualo, tes que facer unha testemuña gráfica de que Bueno, está- vamos a acotar isto. No, Non me imos gustan acotar a nada. ropa interior vermella non me gusta nada, Pois Pois vai caer. vai caer, home, claro. Mira, Mira. eu comezaría. Sí, adiante. Mira, aquí. O papel de prata, por exemplo. Sí. Non penso para outra cousa, A ver. Meter papel de prata na cabeza, o sea, Porque, así- porque con pero- iso ¿por qué papel? a túa cabeza convírtese nunha antena receptora de espíritus, nesa fina liña que se crea entre o espiritual e o físico. Bueno, Pero a- recibes. ata cando tendo que levalo. Ata que prendan as mechas. No teu corazón. Vale, vale. O Non que pasa é me que gusta este No, ritual. no te O de gusta. Dani Lorenzo non me gusta nada. Pero pero non non me gusta ningún ritual. Claro, non, pero no, tis- pero- non, o do papel albal non é un bo ritual. Home, podías facer Algún iso. ritual. Sí, home, eu creo que o da roupa interior vermella, o mellor O que pasa é que para que podeida haber probas gráficas, eu proporía esa versión do como que non, que sería a roupa interior vermella por fora. me pareceme ben. Sí. Vale. Aí sería posible, eu creo que sí, se é posible Sí. que ti entres no ano novo con roupa interior vermella por fora como Superman. Como Superman. Serías o Superman do como que non, aparte de ese momento, pero que por favor tes que Pero traer- isto ten premio. Isto ten o premio da satisfacción No, de, no, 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 premios, no, premios, no, no, porque Lo de ver cumplido, claro. No, de ser e de ter unha unión coa audiencia do como que non, sabendo que a xente que traballa aquí é unha xente de palabra, que cumpre o que di. Claro. Entón, Veña. A ver, o premio sería, eu diría que ti o que non, porque que non quere premios, que senón estos premios tamén, non hai que darlle premios. Non hai que darlle premios. Claro, senón, bueno, a ver, Refuerzo, digo, agora xa di refuerzo que non hai que negativo, darnos no refuerzo premios. positivo. Ahora sabemos por qué non nos dan premios. claro, bueno, a ver, non, que premio Non, iba a sería? decir que pense moi forte o seu desexo do seu premio e non lle digas a ninguén porque dá mala sorte. Vale, pois eu diría que tes que facer iso é meter algo de ouro. Ay, me va a No, decir hoy. no, Sí, dalle, pero dalle, non dalle. unha copa de brindar. No, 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 no. No. Vale, porque isto hai que entrar con algo de ouro no ano, non? Iso dá boa ¿Cómo? sorte. ¿Dónde? Sí. Non, En donde? no ano novo. Ah, Porque eu non quería proba gráfica disso. Bueno, Marita, carga 300 que perdemos. Bueno, pois entón eu vou propoñerte que o que di Marita que o fagas coa a roupa interior por fora. Outro, o do ouro no ano, podemos Mellor non, deixalo mellor non, fora. mellor non, mellor non. Pero no ano novo, quero No dicir. ano novo, no, pero no. se non o mete nunha coupa onde propós que poña o ouro, non o outro. Escapa de Eu, aquí. eu favor. no chocolate. que non doa. Espera, espera. O chocolate de pola mañán. De pola mañán. Perdón, ou seja, que tes que facer dúas fotos. No chocolate. No co- claro, pero eso tens que ser un vídeo, porque temos que ver que hai fuera algo. Frodo. Claro, como se fose Frodo, e ver como se mete no o ouro, o que queiras de ouro, no Perfecto. que non che pase como a Carmen Sevilla. Que atragantou go E lle quedou colgando aquí. no pasado, entón. Que che parece como a ver, que Pois esas a propostas verdade non me parece moi ben, pero veño, vou facelo porque senón me despides. Pero tú, non estás despedido. Eu solamente quero Gracias. facelo pola audiencia. Solo quero facelo pola audiencia. Comprométeste a sí. hoxe ter algo de roupa interior por fora do pantalón, mandar foto. Sí. Iso sería Bueno, as entrando 4 da no mañán ano. tampouco sería tan raro, Non Bueno, creas- por iso, xa vin cousas máis Adiantar raras. un pouco o concepto. E En la despois festa de Disney eso sería light. meter un anel deses ou algo de ouro, Sí, algo sí, que sí, sexa que non morras, vale? Que non fagas como nas piscinas de Walt Disney, quero dicir que te poidamos ver para o Día de Reis nunha taza de chocolate. Veña. Que che parece? Veña. Isto está sellado, temos trato, Temos trato. un aplauso para Pablo Sangeo que vai a entrar, Pero vaime dar un premio. xa veremos.
Os premios no 2024, xa empezamos a falar. E agora, amigos e amigas, cando pasan xa, mira, van 75 minutos de programa levamos. Ai. Ou seja, que xa estamos a 20 e temos que xogar este ano, como sempre, coas Izquierdo Sisters o concurso CQN de Define. Como que non presenta? ¡O concurso CQN! ¡Coas Izquierdo Sisters! Veña, imos xogar coas Izquierdo Sisters. Temos o noso cronometrador oficial, que é Dani Lorenzo, home do tempo. Creo que tiñamos un boli, deixaron un boli por aí. Tedes, si, non sei onde metín. Se nos podedes deixar un bolígrafo, porque imos comezar coas Izquierdo Sisters. O concurso CQN deste ano é moi semellante. Moitas grazas, un aplauso para Chucho González, que ven tamén comer un pouco de tortilla. Mira, lévalle esa tortilla ali, que ainda queda. Que rule, veña tortilla, veña, ide collendo tortilla. Bueno, de todos os xeitos, imos dicir que o primeiro que imos facer é unha acumulación de puntos e vai como ano pasado. Se queredes facelo de xeito individual ou de por parellas, como vos digades, eu creo que individualmente, se unha de vos responde rápido, pode ter máis puntos, vale? Pero vou facer que a outra poda axudar se alguén se queda trabado, vale? Se empeza Marita a Lucía ou viceversa. Como é un día de fin de ano, temos 30 segundos hoxe, 30 segundos para nomear xente que dese as badaladas en calquera televisión, en calquera momento, estea viva ou morta. Falamos de presentadores e presentadoras que en calquera canle de televisión dese as badaladas nalgún momento, vale? Precisamos nomes, cantos máis nomes, máis puntos acumulades, e se repetides simplemente non o temos en conta e tedes os 30 segundos para gastar, vale? Damoslle, por favor, moito silencio, porque é a primeira... Sí. Para que organizarnos. Sí. Falas ti, porque sabes que eu teño un problema para lembrar os nomes da xente, pero douche as pistas. Eu cando non sei tamén teño Vale, problema. eu podo che dar pistas. Bueno, Veña. e se tes algunha que se che ocorre e Podes queres dicila. engadir, podes dicila, vale? Venga. Estamos preparados, por favor. Lucía Veiga e Marita Martínez prepáranse. Temos 30 segundos para dicir nomes de presentadores ou presentadoras que teñan presentado as badaladas en calquera canle de televisión en España. E o tempo comeza xa. Galloso, Ramón García, Noelia Rey, Aníbal Tiburu, esta que sale en pelotas co vestido este sempre A raro. Pedroche. A Pedroche, Cristina Pedroche. Paco Lodeiro, Roberto Roberto Vilar, Víctor Fábregas, Ana Obregón. Ana Obregón, sí. Este o da presedería en la cocina, o cociñeiro. Chicote. Los morancos. Os morancos, Juan e os O que non é Juan. Tempo, un aplauso, non está mal. Os morancos son dúas persoas. Por eso, Juan é o que non é Juan. e su hermano. Sei que se chama Juan algún dos dos, pero vimos ben. Juan dos morancos. O que non é gracioso é outro que No, tampouco. Bueno. Bueno. A ver, que non está... Non, está moi ben, porque as Izquierdo Sisters acumulan nestes intres 12 respostas correctas, 12 puntos. 12 puntos como 12 badaladas. E me están vindo máis, Faltounos Alonso Caparrós. Arturo Fernández. Arturo. De Noelia, Bueno, me acordei de Arturo. non pasa nada. Tranquilas, agora respirade, porque imos xogar a segunda parte, que lles chamamos agora aposta, pregunta e sobre sorpresa. Imos falar do que van ter que responder agora mesmo as Izquierdo Sisters. Veña, dalle aí un pouquiño, Pini, que imos poñer música de concurso. A ver, é como sempre, hai 6 sobres, 5 preguntas, polo tanto, un sobre sempre vai a maiores, que se non vos presta podedes retirar, vale? Tedes puntuacións diante, 2, 4, 6, 8, 10 puntos. Apostades e se acertades sumades, e se non acertades quedades como estades. Este ano incorporamos os sobre sorpresa, que son obrigatorios na primeira e na terceira pregunta,
E aí diante tedes o que hai dentro do sobre sorpresa para que vayades xogando e para que vayades vendo o que pode pasar. No sobre sorpresa, para os que nos estades escoitando por primeira vez, hai sobres moi bons nos que gañas directamente 20 puntos. Hola. Hai sobres moi malos nos que restas 10 puntos automáticamente. Cáspita. Pero tamén hai algúns sobres nos que se acertas dobras a puntuación. Wow. E tamén se erras dobras, ou seja, divides a puntuación. Bueno, Feos. tedes todo aí, vale? Mais menos tedes todo diante. Que clariño dicho hoxe. Imos xogar coa primeira das probas, co primeiro sobre, e despois falamos do sobre sorpresa. Primeiro escollemos o sobre. Que queredes? Que cor queres? Verde. Verde. Que vos escoitemos. Verde, moi ben. Pois a ver... El otro verde, Carlos. Que temos aquí? Series de televisión. Series de televisión. Imos a empezar con series de televisión. Temos 12 puntos. Que sea rapa, que sea rapa. Deulle un Lina Morgan agora mesmo a Lucía Veiga. Cantos puntos queredes apostar en series de televisión? A ver. 8. 8. 8 puntos. É o lembrade. que diga a miña irmá. Moi ben. 8 puntos. E lembrade que hai que coller obrigatoriamente nesta primeira pregunta un sobre sorpresa deses 6 que tedes. Collede un e a ver que pasa. Están escollendo, teñen 3 sobres, van coller un 2 verdes, un 2 azuis, ese. Abride e lede o micro para que nos enteremos que vos tocou, que pon... Multiplica 0 apostado. O apostado por 2. Multiplica o apostado por 2, ou seja que son 16 puntos que poden gañar. Espera, pero hai que acertar ben, moi ben. Eu li multiplicas 0, Dios mío, mira. No, multiplica Mira, o ai, apostar. Dios mío, multiplicas 0. Non pasa nada, non pasa xa nada. vin a morte os ollos, ai. Moi atentos, moi atentas neste caso. Sí. Silencio polo momento na lutería. Pini, imos escoitar isto e despois facemos a pregunta. Aquí no hay quien viva. Xa está, aquí no no hai quen viva. Aquí no. 16 puntos. Farmacia de guardia. Ahora tengo mucho más. Rojo negro, para impar, por fin la suerte trae más. Sin un cristal para mirar. Cal destas series de televisión emitiu o seu derradeiro capítulo da historia, na primeira emisión, obviamente, en Nadal? E as opcións son Aquí no hai quen viva, Farmacia de guardia ou Los Serrano. Preguntamos que serie rematou en plenas vacacións de Nadal. Foi o último programa e agora Dani Lorenzo, Pini e Pablo Sangiao xogan con vos tamén, xa sabedes como sempre. Polo tanto, pois nada, se tedes claro podedes falar. Non vi o Serrano, pero eu na miña cabeza teño unha imaxe de Farmacia de guardia pechando a porta con adornos de Nadal e guirnalda. Eu vin ese capítulo en León. Eu ia a León, a familia materna miña, en Nadal, entre outros. Aquí non hai quen viva. Non emitiu todavía o capítulo final. O O Serrano xa tuvo un final bastante Aquí no hai quen polémico. viva, Aquí no agora quería, é sí. lo que se avecina. É certo, é certo, é Sí. certo. Aquí non hai é certo. quen viva, Sí que emitiu. Falamos de Aquí non hai quen viva, non de la que se avecina. Ai, Pero non bueno, sei por que as Los misturo. Serrano foi máis menos en marzo-abril. Sí, correcto, a mitad do curso. Marzo-abril. Eu diría Farmacia de guardia. Eu tamén. Lutería, Definitivo? definitivo. Pois é correcto, Farmacia de guardia. 28 puntos e máis, digo vos que foi un 28 de decembro, que hai case moitos anos. Case. 28 Parece de que decembro. fallanos hoxe. Sí. case. 28 de decembro do 95, o Serrano foi o 17 de xullo do 2008 e Aquí non hai quen viva un 6 de xullo. Foi a finais de temporada, tarxetita por aí e seguimos xogando con outro sobre que tedes que escoller e vos diredes. Mari,
Tocache. Negro. O negro. Non sei por qué, pero sabía que Mari ia escoller o A ver negro. que puxo dentro. Anuncios. Anuncios. A ver. Anuncios, e aquí non hai sobre sorpresa, polo tanto digo, xogando de cara a futuro, aquí non vai haber modificación da puntuación. Se acertades sumades, e senón non, pero bueno, a ver que facedes. Hai que xogar con iso. 4 puntos, 4 puntos. Veña, pois imos con 4 puntos, aquí tedes 4 puntos. Pini, por favor, imos a ambientar isto un pouquiño, anda. Doctor Cibago. Van como en góndola, as Izquierdo Sisters, o ritmo de Doutor Cibago, como ven. Un pouco Stevie Wonder, o mellor, non? Sí, tamén. Cantos anos estivo Clive Arrindale dando vida ao calvo da lotaría nos anuncios da lotaría de Nadal? E hai opcións. Estivo 4 anos, estivo 6 anos ou estivo 8 anos. E podedes falar, por favor, non saquedes móviles. Importante, pero se o público non saca móviles, deixo que tamén aporte se quere. Eu creo que 4. Eu estaba entre 4 e 6. 6 pareceme moitos. Sí, claro, é como 8, que parecen moitos. Pois por aquí dicimos os dous 8. Perdón, Oito, achegadevos que vos... 8. Eu creo que 8, pero non poño a man no lume. Claro, non, eu nin de coña. A ver, que saiba todo o público e a xente que nos escoita que os colaboradores do Como que non teñen, non saben que preguntas tocan, polo tanto que están dicindo pola memoria ou polo que sei. Moito parecenme moitos. Home, son máis que 6, por exemplo. Toda a vida. Porque claro, habería que saber con que idade quedou calvo, si lle deu tempo antes de xubilarse a facer cantos anuncios, entendes? No, porque non era tan maior. Era calvo, pero non maior. Agora mesmo ten 71 anos, sei Clive Arrindale. Agora mesmo, na actualidade, no 2023 que estamos rematando. Sei que foi unha institución, unha costume dos anuncios de Nadal, da lotaría. Sí, unha institución. Callou moito. Pero- Callou moito, claro. Eu fixen de figuración nunha película que era el o protagonista. Cal? Ah, sí. Que de las Madalenas, ou que Callou fondo tamén a O túa... calvo das Madalenas. O calvo das Madalenas. O calvo da Bella Aso. Da Bella Aso. 4, 6 Eso ou non 8. sabía eu, en panaderas en un bar. Isto é maravilloso. Isto vai salir. El que tal? Era tan calvo como parecía. Sí, aí mira que ben. Había que taparlle brillos, claro, Claro, terrible claro. calvicie con Uf, focos. as maquilladoras non daban feito. mío. Que eres 6. Ni pa Aquí ti, din, ni pa aquí din 8 Sí, e nos parecenos moito estaríamos máis por 6. e vos estades máis por 6. Eu como xe estou no medio da mesa. A ver, fixo unha moita, cousa que non... é que era moi institución, Vou tomar pero unha tortilla destas. Non sei se foi tan institución. 6. Son 6. 4 puntos. Ahora, Carlos, 6. Dale, Carlos. Veña, Carlos. Ainda podedes darlle unha volta. Digo porque... Ti tamén queres darlle unha volta, pero... Non, eu digo, eu... Claro, porque eu Nos estaba na Nos carreira. dixemos 8. Nos dixemos 8. Pero... Pero Vos dicide 6. e ao principio non era, lembrade que ao principio era o señor que se peinaba con cortinilla da lotería. Logo xa pasou a ser o calvo da lotería. Sí, lembrades a Clive con... Sí. Igual na época, con pelo. na época da miña abuela levaba trenzas, non o sabemos. Sí, que era sí, o sí. vikingo da lotaría. Sí, sí. Que facemos? Debían poñer un vikingo. Home, Sí, son pero- as 10 menos 20 van ser e unha hora boa para responder. Agora mete prisa. Non digo que unha hora, Cambiamos unha hora oito. boa para... Veñas. Veña, si perdemos, perdemos todos en amor. 8. 8. Oh, Seguro? 8. veña, 8. Veña. Pini, non dixeches nada. No. Así me gusta. correcto. Contesto, Corrobora. 8. Sí. O primeiro foi no ano 1998. Correcto. E o derradeiro foi no 2000. No 2005 son, efectivamente, foron 8 anos, sí, señor!
¡Claro que sí! 32 Yo puntos. no me parecía tanto tempo. Sí, veña, seguimos, estamos aí. Cor, teño clarísimo. Esta, vermella. Bravo. Lembrade que a terceira é hai obrigatorio sobre sorpresa. Dependendo do que pase, na quinta e última, o sobre sorpresa é optativo, dependendo do que le vedes e do que quede, vale? Está clarísimo. Cool. Home. Cine. Vale. A ver. Como queiras, queres arriscar a 10? Sí, está Dani, Dez. está Dani Mira- Paquito aquí. Mira que hai sobre sorpresa Sí, e sí. tedes aínda a posibilidade de dividir. Digo, seguro, podedes dividir a puntuación. Que vos queda aí? Veña, pois 6, por si Seis. acaso sai Claro, unha digo vos- patatada, veña. Veña, non vaya a ser. Escóllete aí o sobre. 6. A ver que pasa co Ai, sobre. Dios mío. Que pon no sobre. Restas 10 puntos. Mandarme escoller a min, Ai, pa que me vale. deixades tocar nada. Entón, pero que restamos? 10, aínda que acertemos os 6. Son 22 puntos os que tedes e agora imos xogar co 6. Como 22. Claro, tiñades No 30. restastes 10. Xa Tiñades non 32. Ah, xa me los quitaches. Eso está quitado. Hai que xogar o Que último. os cobras Hai- antes que Hacienda. La madre. Non me vale. Bueno, imos galo. No, perdona uno. Pon un poquinho de ambientación musical para esta pregunta. A ver que puxen. Vale, ven. Siguiendo el rastro del ángel caído, yendo tras los pasos de un macho cabrío, derribando el muro que encierra las tinieblas, hasta notar el aliento de la bestia, sabiendo que el camino está lleno de trampas para corromper las almas, vayendo por saber que el mal es el pecado, soñando con sentir al espíritu malvado. El día de la bestia. Estamos escoitando Flo, a banda... flipa. Cantos puntos escollemos? Oh, 6! Toma! Isto vai ser bo. Estamos escoitando a banda sonora, bueno, non te poña no peor. A banda sonora del Día de la Bestia, que foi unha peli que eu considero de Nadal. Sí. Porque Sí, se sí. desenvolvese en Nadal. Sí, a Vale. ver, nacimento, sí. Quero que ordenedes estas pelis de Nadal de máis antiga a máis moderna segundo a súa estrea, vale? E temos 4. E podedes falar e podedes consultar. As que teño son Un pai en apuros, que por certo volvín ver en Noiteboa, é tan simpática esa película de Schwarzenegger, Esa es Turboman. con muñecos, sí. As fantasmas atacan o xefe, que xa sabedes que é unha das miñas debilidades Clásico. de Nadal. Só en casa, outro clásico do Nadal, é El Día de la Bestia. Para rematar, hai que coller a máis antiga primeiro, a máis moderna, e podemos falar de todo isto e preguntarme que películas temos e todo iso. Temos El Día de la Bestia, Só en casa, Un pai en apuros e As fantasmas atacan ao xefe. Veña, máis antiga. A máis As an- As fantasmas. Fantasmas. Esta sí, ¿no? Sí. As Bien. fantasmas sería a primeira, vale? Sí. Despois diría de Schwarzenegger. non. No, Eu, Solo en casa Solo en 90. casa. sí, As fantasmas debe ser 88. 80 e pouco, sí, sí. Solo en casa 90. sí. E agora a outra non sei se será trampa. O Sí. Día de la Bestia 95. Claro, e que eu Un penso- pai en apuros 96. Esa é a miña Seguro. dúbida. Vale, pois Perdón. Dani Lorenzo acaba de facer algo así, como que non quera cousa, dicindo anos. Pode repetir outra vez todo? As fantasmas eu creo é coa que dubido, 88. Pero as demais seguro, Só en casa 90, e o Día de la Bestia 95 e Un pai en apuros 96. que eran as que tiña dúbida eu, esas dúas últimas. Despois polo medio están Gremlins, que non sei se foi antes Antes, ou despois, antes de los de fantasmas. Vale, bueno. Pois Dani Lorenzo acaba de facer aquí unha aposta en común terrible. Que facémoslle caso, non? Sí, sí, porque mira, o 50% xa estaba de acordo de partida.
E a outra, como tendo a dúbida, vexo moi convencido. As fantasmas atacan o xefe é do 88. Bien. Eso en casa é do 90. Sí. El Día de la Bestia é do 95. Pero un pai en apuros é do 96. ¡É correcto! E son 28 puntos para as Izquierdo Sisters. Outra que vai por aí. Quedan dúas roldas nesta. 38, pero perdemos nada. Non pasa nada, cariño, non pasa nada. Non chores O polo meu é leite teu, o teu derramado. é meu. Bueno, non pasa nada. É que ademais o do mellor cine do mundo que década é Dani Lorenzo. O cine dos O 90. cine dos 90. Claro. Vaya. Pois mira, Maritas, cadroulle ben. tócache. Orange. Orange. Vai por eles. Foi mamán. Si se fixen ben ou non. Badaladas. Oh. Badaladas. Lembrade que tedes dúas preguntas máis e aínda tedes a opción de librar unha delas se queredes. Agora non hai sobre sorpresa, polo tanto, eu iría a full con esta... Eu que vos quero ben, porque sabedes que vos quero ben, eu iría a full, aínda que tamén é certo que logo... Bueno, é igual, xa doblastes. Xa de multiplicar por 2. No, hai unha de 20 puntos de vez. Pero gañas directamente. Aos 20 puntos da igual o que apostes, porque gañas 20 puntos como restamos 10 antes. Claro. Entón... Pero claro, imagínate. É que a min badaladas colleme un poquinho... Tedes dúas máis, En bragas. Podedes deixala. Quitamos badaladas? Sí, por Quitamos favor. badaladas. Quitamos badaladas. Badaladas fora, son Quitamos desastre. badaladas. Cando me chama a Televisión de Galicia badalas, collo Ahora badaladas. Aí poder estamos. irnos. Aí estamos. Sutil. Bueno, Aí está. imos aló. Queda amarelo e azul. Que queredes? Amarelo. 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 El submarino es. E a tortilla tamén. do EM. Música. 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 E canto apostamos por música? Vamos ao 10, veña. Sí, porque ti sabes máis que a min. Non, Veña. ó. Bueno, cuidado. Música vale 10 puntos, 10 puntos. Se acertan, póñense en 38. Eu creo que ademais van ir a polo sobre sorpresa porque non hai máis remedio. Pini, xa que estamos, ambientamos música. Oh. Pelazo. Abrí con que non era. É que estas cousas ata que as ves silladas. Give you my heart on the very next day and give it away. Please, dear, spend it all here and give it to someone special. Last Christmas, I give you my heart on the very next day and give you away. This year, to 7 years, give it to someone special. E no. Ben, Vale. por certo, las crismas que este Somos dos... nós, las crismas. Las izquierdo crismas. Las crismas en directo para o como que non. Digo que é a primeira vez, lín outro día, que las crismas foi por primeira vez número 1 Sí, señor. en Reino Unido. Non foi sen tempo. Non. Levoulles. Bueno, nunha lista que se chama Top Christmas Charts. O sea, teñen unha lista para cancións. Unha lista regu, así. Sí, para llegar Ni ya. sequera ali foron número 1 antes. Pero por Maraya Caraya dixo, Maraya quedou de terceira este ano. Maraya. Sí. Bueno, pois estamos escoitando Las Crismas de Juan, que é unha panxoliña xa clásica nestas datas. E a pregunta é cal destes artistas non publicou unha versión do clásico de Juan, Las Crismas. Non publicou nun disco físico que se puidese mercar. Sí, que na ducha podía cantar, Sí. pero Correcto, vamos, que... pero que non hai un registro nun disco físico, ni sequera en Spotify, quer decir, non hai unha publicación, vale? ok. As opcións son Meghan Trainor,
Mick Jagger ou Backstreet Boys? Jesus, a mí Mick Jagger non A me ver, pega soa moi nada. Backstreet So- Boys. ma- Backstreet Backstreet Boys Boys, sí. tiña no feito, Sí, quero sí, decir, sí, o sea, sí, sí. vocerío, Sí. Backstreet, Flequillo. Sí, sí. E despois está Megan e Mike. Oxalá E aí- saber quen é Megan tamén, che digo. Tamén. Hola, E para, Valdebas. e para que vai a meter a Jagger aí? Megan Se non o Trainor cantou. é a de All About the Bass. Sí. Está la mother bass, the bass, don't trouble. It's all about the bass, but the bass, don't trouble. Esa era Megan Trainor. Temos soplo por ali, A ver, que están dicindo Por ali, por aí? por ali. Nos creemos... A mí- Podedes coller un micro e achegar yo... Pode ser, Pini, por favor, ábreme aí un micro... Un micro que estaban dicindo... Sí, Nos por favor. descartamos a... Mick Jagger. Achegadevos. No, descartamos Como te a- chamas? No, Backstreet sí. Sí, calquera das dúas. Que estades dicindo, por favor? Sí, por favor, unha opinión. Una opinión, autorizada. sí. Oxe, ¿Cómo te antes chamas? de que den as 12. Area. Area, que dicías? Que Ti escoitaches unhas crismas de Megan Trainor? eu creo que non ten. Non ten, pobre. Claro, sacou un disco e dixo, non me lle collía todo. Isto que vas a aportar, non? Que non te Megan Trainor. Pero que a lo mellor Sí? Porque Moi ben. Gracias, moi ben. Area. E o Megan- Un aplauso Mira, grande, gracias. A ver, Moi ben, moi vamos ben. a ver, A ver. É unha opinión de Schrödinger, hai moitas. Sí, é unha opinión Pode ter ou non ter, como outra efectivamente. calquera, sí. A ver, a Pero- pregunta é que non ten unha versión da canción esta de One. E temos tres opcións. Eu é que, Dios, Backstreet Boys, que estades segurísimas que iso... segurísimas, a ver, pégalles. No, a Sí. nos péganos, que sí. Sí. E entón a cousa está entre Mick Jagger, Mick Jagger pégalle en moito. solitario, en eu- solitario, Mick En Jagger, solitario. Eu Mick Jagger diría que sí, Mick Jagger. en solitario. Sí, porque senón non sei que pinta aí Mick Jagger. Non Claro, sei é que de non onde sei se carallo a- sacou Mick Jagger para meter na lista, oxe, Carlos. Claro. Pois eu a min dame o corpo a Megan Trainor, non lle deu tempo. Megan A cantaron Trainor. las crismas, non che jugou nada. Megan Trainor que non cantou. Que non Non, cantou non. las crismas. Bueno, pois eu vou a moto Canto da miña postastes irmá, lista? sei que dis. Dez. Dez. 10, cuidado, claro. Porque Mick Jagger ten moitos anos e xa lle Pode suda cantar- todo pode un cantar o huevo. que Quero E decir, isto cando lle fan así as transfusións en Suiza, sabes, igual foi un pouco máis de chocolate con leite e dixo las crismas. é máis é solitario, porque me quer decir, os Rolling Stones teñen unha No, versión de las crismas e diste No, no, claro. Pero Mick Jagger só Claro. co que Pode pasou facer- por ese corpo. Pode facerche dudar, non? E co que saliu dese corpo, Claro, eh? Non sería o Ten peor que ten- fixera Mick Jagger só. No. No. Claro, No. pode facerche, porque Mick Jagger pode facerche Bueno. dudar, sí, dúbida. Un especial Hai dúbidas. destes de Guest Stars at the Christmas. Por iso- Starring also starring. E eu digo que Living sí, de está Hollywood Megan Bowl. Trainor non ten un las Megan crismas. Trainor non. Pois a miña nai, a miña irmá anda o corpo que Megan Trainor, non é? Pois Megan Trainor ou da Band One Travel. Megan Trainor temos a alguén a quen botarlle a culpa. Claro. Se non é certo. Bueno, non son de exteriorizar a culpa, deixa de Area tranquila. Claro, aí está. Area fixo Area que... opinou. Area pero que podía estar equivocada, cuidado, Como co que todo. dixo. Pudo estar equivocada, perfectamente. Eu o que diga Area, eu sempre Vale, Area é tal unha persoa de palabra. Claro. Sí. 10 puntos. Colega. Backstreet Boys sí que fixo unha versión. Aí estábamos no certo. Bueno, Pero unha de dúas non. Ou un de dous non. Correcto. Esa era a Mick pregunta. Jagger ou Megan Trainor. A mí mira, es que queda pouco tempo de programa xa. Dame unha mágoa, pero é o que hai. Que dicimos? Definitivamente. Está zorreando moito eu. Sí, está roneando aí moito, está parando Sí, pero moito. vamos a ver, hai premio? No, pois daquela que máis dá, Megan Trainor. Tamén é certo. Megan Trainor non. No, Definitivo? sí. É o que tiene miña irmá. Pois a resposta correcta é Mick Jagger. Falaches con el. Area, cales son os teus apelidos, Area? Era facilito. Non culpedes a Area porque todo o mundo pensou que era Sí, a, é certo, a vaca é certo. verde estaba. Aquí pon Megan Trainor. Eu non sei quen é esa, Impugnamos esta pregunta. Sí, pois para o ano que ven tamén. As impugnacións para o ano que Eu ven. se Esto meto non pode Megan ser, Trainor Las Christmas en YouTube
no sale. nada. Nada, ten razón. Esta señora non sabemos quién Hai é. que entrar. Ni se canta muiñeiras, nin que canta. Es Megan Trainor de AliExpress. No. No. Cantou uno na Deep Web. Mira que vos din, deimos oportunidades a mansalva. Última, anda. O Eu mellor sempre axudo. Cantou Paquito el chocolatero. Televisión. Televisión. Pon aí, Pini, anda, pon aí, rematamos isto, de verdade que me sabe mal. Xa non me Pero pegaba. non Non me era farmacéutico. pegaba Mick Jagger, no. Y ahora que vamos a escoller esto, no. Non, si, home, si escollede, que non perdedes Sí, nada. Dalle, Pini, oye, dalle. ti, que eu xa jodín xa, vamos, aí ven. Perdón. Aí che vai, los 20 puntos, colega. ¡Ole! ¡20 puntos! Señoras y señores, Oh, yeah. con ustedes Josema y Millán, martes y 13. Ay, qué susto. Como siempre. Hola, ¿qué tal? Como siempre. En que ano se emitiu o derradeiro especial de fin de ano de martes y 13? E as opcións son 1995, 1997 ou 1999. Xogamos por 50 puntos. Vale, eu penso que no 95, o sea, que todavía estaban, o sea, que ao claro, estou entre o 7 e o 9. No 7 estaba en primeiro de carreira, enrollándome con mi primer novio. Viva. Mima. Estaba vendo a Millán Salcedo porque aquelo non era moi apaixoante. No, estou intentando que veñan a mí os recordos Eu non de antes de salir de casa. Quedanos minutos de programa, Sí. 97 ou 99? 7. Eu tamén estou en 7. Eu non estou. 7 porque 5 é cedo e 9 é tarde. 9 a mí xa me parece que empezou a outra era de... Sí, 7, eu diría 7. Eu diría que casi 7, aquel seguro. maravilloso ano. 7 entón. Sí, 7 correcto. E son 50 puntos para os izquierdos Misters. Bueno, son 50 puntos e imos rematar xa o programa de fin de ano, porque sí, é que xa van ser as 10 da noite. Ten ben lugar pola Radio Galega dentro de nada, imos conectar con lugar e nos rematamos, pero sempre lembramos un momento mítico das badaladas. Este ano non vai ser distinto. Creo que todo o mundo que estea vendo no vídeo podcast que o poña, os da Radio Nada, pero os que están aquí que o vexan pola televisión, porque imos lembrar un deses momentos raros das badaladas televisivas que aínda non tocamos, non? Como que non? É que, home, a verdade é que fixo moi feliz a unha señora que estaba traballando e non contaba con sair na televisión. Pono, Pini, e imos rematando. Veña que... Aí estamos. ¿Sabes? Está lloviendo y hace un frío tremendo. ¡Saludos! Imos subir, Pini. Estamos nas uvas do 2013. Por aquí arriba también. Mira aquí en el edificio. ¡Hola! Los de la sexta están también por aquí, ¿no? Están allí, pero no han por salido, aquí. deben de estar con frío. Antes he visto al cipote que creo que está preparando. Carlos Overa e Paula Vázquez, de atentos porque o que está acontecendo imos dicilo para os da radio. O que acontece agora cando entra é que fixadevos no vestido de Paula Vázquez. Faltaban segundos e acaba de soltárselle. Claro, Carlos Overa o que ven sendo modista, non é? Entón gustoulle un pouco, chico, mira, xa o realizador poñendo a Porta do Sol dicindo mamá que temos un problema. Quedan unos segundos. Quedan segundos e que entre a xastra, e atención amigos, porque ia entrar en plano a xastra de Paula Vázquez. ¡Ahí está xastra que entra! Mira, entrando y saudando. ¡Hola! Bueno, imos tomar as uvas, que está, tenemos as uvas aí, mira, tedes as uvas, rápido. Carlos, foi un fin de ano de sastre. Un poquillo, Pini, a ver como soaba. Mira o carrillón. Tirade por aí. Ahí estamos. Ahí está el carrillo bajando. Silencio. Aquí vienen los cuartos. Os cuartos, Non, xa sabedes que damos as. É para que vayades esquecendo. Estos son los cuartos. Ainda non, Quedan. Ainda non. Pini, ainda non, agora sí.
¡Unha! Paradas. Ahí va la segunda. La tercera. 3, 4, 5. 5, 6. 6, 7, que es la crítica donde la gente se atraganta. Cuidado. 8. 8, 9, 10. Ay, mira, no meu paquete viñan 11. 11, pero como a última, non pasa nada. ¡Feliz 2013! ¡Feliz 2013! Gracias, Pini. Gracias, Pini. ¡Feliz 2013! Moitas grazas a todos. Nos rematamos. Son as 10 da noite en nada. Grazas a todos o Muslag. Grazas ao apoio das izquierdosistas que estiveron connosco un ano máis aquí no especial fin de ano. E atención, porque nos vemos nunha noite moi especial, na noite de Reis de 12 ata a unha. Polo tanto, feliz 2013 o ano que veña e vémonos o ano que ven no 2024. Un aplauso, grazas a todos na lutería. ¡Feliz ano!